Ola, boas. Si che digo que o invitado de hoxe é unha persoa coa que formou a banda Son da Rúa, a lendaria banda Son da Rúa, ti xa sabes de quen estou falando, si falamos do cantante. É un referente da música do hip hop, do rap galego. Estivo tamén cruzando o seu camiño co Nao, a lendaria banda de rock, xunto a Estanxugueiras. Ali por os años 2016 ata o 2023 pegou aí de cheo a pandemia, que non é pouca cousa, porén tiveron un grande éxito e seguiron coas súas carreras. Logo, en 2024, fixo o veu o seu primeiro disco en solitario, de longa duración, O Noso Tempo, producido íntegramente por Peter Petrowski, e aí tamén viñeron outros caminos que o cruzou con Navia Rivas, Nadio González e Temible Olivina, o Bimbio. Sería injusto deixar de nomear a todas as persoas e a xente coas que teixeron fíos e que fixeran esas maravillosas canciones, ese meigallo da súa música. É o referente, dicía, do rap e de hip hop galego, aínda que isto non acaba de escribir a relevancia de que temos hoxe con nós. Non son na música, senón tamén no que respecta a nosa cultura e a nosa sociedade. Con nós, Hugo Gueceta. Hola, Hugo, como estás? Hola, que tal? Moi boas, pois con moito placer e encantado de estar aquí convosco tendo esta conversa. Hola, Hugo, é unha ledicia terte aquí, xa te dixen previo. Soportastes, vamos a dicirlo de verdade, soportou algúns erros que temos, claro, que non falamos non cotiá o galego, pero inda que facemos o que podemos, como sempre dimos, non? O galego mal falado que non se fala, Hugo. Seguro, ademais a intención é o que conta, é verdade que, bueno, pois un placer estar aquí e tamén, pois iso, parabenizarvos por esta iniciativa e a ti personalmente tamén por tirar para adiante, comezar co galego e darte con esa soltura, esa... Bueno, hai xente que leva aquí no país bastantes anos que fala moito peor que falas ti galego, eu que non o fala directamente. E diso imos falar non solamente da túa música, das túas formas e maneiras de presentarte. A primeira é a maneira, esa forma que facen os galegos cando van por aí, en especial por lo rural. Este vai ser un sello da nosa canle. Ti sigues estando aí en Ponteareas, non? Aí nasiches. Sí. E se pasasen uns anos voltas para Ponteareas, non che coñecen, preguntaríanche, e ti és o neto da Balbina, de quen ves sendo? E que respostas? Sí, a ver, aquí por sorte, bueno, miña avó sempre agora me fai a broma de que antes ela era eu o neto da Balbina e agora ela é a abuela de Hugo, ¿no? Pero sí que aquí por sorte no pobo, pois, bueno, bueno, miña avó tuvo unha tenda moitos anos aquí e moi coñecida no pobo e, bueno, aparte de ser un referente para min a nivel persoal,
social e cultural en moitos exemplos da miña vida, tanto ela como miña mãe e o resto da familia, pois, bueno, moi coñecida, entón, pois diría, son o neto da Balbina, de Teresa das Balbinas, xa a maioría de xente xa cairía. Por curiosidade e ignorancia propia, tes un alcume da familia, que eso tamén é moi usado no rural, non? Sí, teño máis por parte da miña nai, neste caso por parte da miña abuela, das Balbinas, porque, bueno, ela tiña xa a tenda de ultramarinos que tiña Claro. ela, xa tiña a miña bisaboa, entón, digamos que é un tema familiar, e traballaba ali a irmán dela, e, bueno, era... Entón, homes e mulleres eran das Balbinas, eran da... E por parte da miña nai, dos xaboneiros, porque a miña bisaboa tamén tiña unha fábrica de xabón, bueno, traballaba nunha fábrica de xabón Sí, e a familia dela nunha fábrica de xabón, entón os xaboneiros, digamos. os Pero se me xaboneiros. coñece máis por Balbinas que por xaboneiros. Xaboneiros é dunha parroquia concreta, digamos, de Pontareas, e outro é máis xeral. Claro, que para quen non sabe, iso é a chave que abre a porta, non? En calquera dos barrios, das aldeas, o que sexa. Porén, algo que chamou a atención é que non é frecuente que un músico se presente nas túas redes. Ti escribeches que eres activista, sí? Ademais de músico. E como é iso? Contanos un pouco. Sí, a ver, digamos que para min a música, o sea, sempre que me pregunta un pouco alrededor disto, como que a forma de explicalo vai por dúas vertentes. A primeira é que, como para min a música é unha forma de expresión e unha forma de expresar sentimentos, inquedanzas e demais, máis tamén unha forma de militancia, ou sea, unha forma de pertencer a esta sociedade e non ser alleo a ela, bueno, eu sempre dende novo fui unha persoa, bueno, con bastantes inquietudes a nivel sociais, culturais, asociativas, sempre dende que fui un estudante, formei parte de asociacións estudantís, de asociacións culturais, de organizacións políticas en algún momento, ou ligadas máis ao nacionalismo, ao galeguismo, á esquerda. Entón, bueno, sempre fui unha persoa que xa cando naceu Son da Rúa, que era o meu grupo, digamos, no que logo máis me coñeceu a nivel musical, pois eu militaba, digamos, na vida, non? O sea, nesa loita contra as injustizas, pois na defensa da cultura, da lingua, organizado pois nunha asociación cultural ou estudantil primeiro, sindical, política, bueno, entón, digamos que sempre foron dúas ramas que foron unidas. Entón, obviamente, en cada tema hai unha temática, pode ser máis persoal, pode ser máis de desafogo, pode ser máis de festa, pode ser máis combativo na mensaxe ou máis explícito, pero digamos que sempre van un pouco da man. Entón, bueno, me considero activista pola forma que teño de vivir ou de actuar na sociedade, non por poñerme tampouco unha etiqueta, tampouco son moito poñerme etiquetas, pero bueno, digamos que é unha parte moi importante da miña persoa, entón iso se refleite tamén logo na música. Claro, claro, é unha maneira de presentarse, non unha etiqueta, claro que sí. Calquera podería sentir isto como un custo a pagar, non? Para ti é un custo, se é así, canto custa isto no traballo dun músico, en especial? A ver, é que eu, o sea, non tampouco quero entender como un custo porque é a forma que eu teño de ser artista, non? Quero dicir, é algo que me impregna dende fai anos e entón que non podería ir separado. Pero bueno, obviamente sí que é certo que o ter certo tipo de discursos ou ter certo tipo de mensaxes nas cancións, bueno, pois na sociedade na que vivimos, no país no que vivo eu, neste caso que é Galiza, pois, bueno, sabes que hai sitios onde non vas poder chegar ou onde medios que non che van a emitir ou, bueno, concellos que non te van chamar pola túa posición social ou, neste caso, política ou... Bueno, é que eu considero que me gusta máis dicir música combativa que música política, non? Porque, ao final, política é todo. Entón, o que fai unha canción de reggaetón de ostentación dos cartos e de tal tamén é política. É outra política ou outra vía, pero, bueno,
Entón, digamos que, bueno, custos, bueno, que obviamente terá, pero bueno, tamén os tería, quer dicir, non podría ir separado do que o meu artista, ainda que o mellor neste traballo último que saquei no 24 é máis persoal e tamén, o sea, digamos que hai sempre está esa mensaxe, pero tamén hai temas máis persoais, non podría ir desligado da miña, bueno, do Hugo artista, de Hugo Guezeta, ou da personaxe. Claro que sí. Entón, bueno, digamos, no, perdón que te corte. Iso, para resumir, que sí que obviamente habrá certos custos, pero bueno, tamén eu creo que a gran parte das persoas que escuitan a miña música e que se sinten representadas por ela, igual que por moitos outros grupos, pois é precisamente pola mensaxe que transmito ou pola música que fago e un pouco polo que defendo ou sobre todo trato de que a xente pense ao escutar as miñas cancións. Eu non trato de adoctrinar a ninguén, nin de dicir que o que eu afirmo é o correcto, ni nada, senón pois de que a xente se cuestione realidade e se cuestione moitas cousas nesta sociedade, con iso, con tal de axitar conciencias, xa me chega. Ao final non interesan, non, nesos sitios. Tamén na lingua, non? Dende a lingua sempre ninguén cuestiona a quen canta en inglés sen ser anglosaxón, non? É unha tristura que en Galiza ocorra isto internamente, xa nin falar de España. Non? Sí, a ver, agora por sorte eu creo que se foi perdendo un pouco ese autoodio ou ese medo, ainda que sigue existindo, pero bueno, eu creo que sobre todo dende o fenómeno das tanxugueiras, bueno, xa antes a música galega tivo épocas moi boas nos 90 ou así, ou a inicio dos 2000, con Mercedes Peón, co boom que deu o folk, Berrogueto, Carlos Núñez, pero digamos que ahora con todo o boom das tanxugueiras, coas redes sociais e demais, ao respecto á música falo, porque respecto á lingua, a situación lingüística a nivel social é a peor da historia prácticamente, dende o franquismo. Claro. Que iso é curioso tamén, no? Que o mellor momento da música galega, o momento no que máis proxectos hai, máis estilos e máis grupos, sin embargo, sexa iso. Bueno, iso define que ao final a problemática non é que haya música ou non, sino que política e de educación e de as leis que lexislan a lingua. Pero sí que eu creo que por sorte se foi perdendo un pouco ese medo e ese autoodio, pero sí que sobre todo cando comecei con Son da Rúa, sí que nos facían sempre a mítica pregunta de por que faz música en galego, non? E eu sempre respostaba o mismo, ao Rolling ou a Rihanna ou a quen fora non lle preguntaban por fai música en inglés ou a Casey ou porque facía música en castelán. Que me preguntara a min era o significado ou era deriva de que a lingua non está normalizada, entón que non é normal que eu faga música na miña lingua ou na que falo e por iso se me facía esa pregunta. Ahora, por sorte, creo que cada vez a fan menos, porque cada vez, pois, como hai máis proxectos que fan música, que fan cultura, que fan literatura en galego, que fan calquer tipo de arte, nos últimos anos, por sorte, pois, bueno, se vai derrubando un pouquiño ese cliché. Que bo que digas isto, porque, nada, tiña outro prejuízo dende aquí. Lembro que sempre conto unha pequena historia que vou contarche que camiñando por Ourense por ali, por onde era a miña avoa, por onde era ela, entrei a unha tenda de xoguetes, pregunteille unha rapaza moi nova se tiña libros en galego para o meu neno. Ela sorriu con vergoña, curiosidade, e pregúntame por que quería iso. Non entendía. Deume unha mágoa, moita tristura iso. Hai algo nesto no orgullo. Ben o que me dis da música, non? Contame. Sí, a ver, eu creo que ao final o problema co que nos atopamos que moitas veces cando teño estes debates hasta con outros compas do panorama ou así, quere decir, digamos que como que a música ou a literatura ou a xente que ahora crea contido en redes en galego e demais, pois digamos que como unha especie de parche para que vivimos como nunha burbulla, que dicir, eu moitas veces comento con compas de que, bueno, que parece que todo está tan ben a nivel musical, bueno, habría que entrar aí en como se profesionalizou, de que forma, os macrofestivais, as grandes promotoras como siguen funcionando, que dicir, non todo está tan ben, pero bueno, por sorte,
se fan as cousas mellor e hai máis opcións para crear, pero a nivel lingüístico o propio IGE, ¿no? O propio Instituto Galego de Estadística dice que a situación da lingua é a peor que se recorda, sobre todo na mocidade, que é ao final o futuro da lingua, ¿no? O a transmisión oral que non se está dando de xeración en xeración porque, bueno, a nivel educacional, nos institutos, nos colexios, nas garderías, pois levamos 30 anos gobernando porque nos goberna que lexislan contra a lingua, ou que lexislan para que non protexer a lingua, e as consecuencias culturais e sociais son as que son. Entón, digamos que como que a música está servindo agora como unha especie de parche de que o galego non está tan mal ou de que a mocidade escuita música en galego, pero, bueno, por desgraza, a realidade sociocultural e social sigue sendo outra, por desgraza. Sigue sendo minoritario, sobre todo en grandes cidades. Eu traballo en Vigo, por exemplo, eu en Pontevedra traballo en Vigo, e en Vigo o galego cada vez é máis residual. A nivel rúa, a nivel empresas, a nivel... Bueno, sobre todo a nivel crianzas, que é o máis grave, ¿no? De que ves unha crianza falando galego en Vigo e, bueno, sorrís, porque non abundan. Sí, após de 13 séculos, non? Di a estatística. Imos a meterlle un pouco de lume isto, imos poñerle... Nas nosas clases, aquí con o director que teño do outro lado, Esteban Boxler, un irmán da vida, presentámonos as nosas clases de xornalismo, non che aclarei. Aquí estamos nos estudos da facultade, sería de xornalismo en Bos Aires, os estudos da Escola TEA, que nos... Nas nosas clases presentámonos facendo referencia a un corte inserto. Ti metes moitos cortes de audio en un diálogo que din alguén din que manda o carallo a alguén, outro resposta que se non tes educación, e outro din con fascistas ninguna, non? E presentámonos así, dimos, non temos educación cos fascistas, como di Hugo Guezeta, e falamos de ti. Hasta onde temos que ser respectuosos, porque o sometimento va contra a natureza das persoas, o espírito solidario, non? Como conxugas isto na tua vida? Vamos pensar un pouco nestos... A ver, é que ao final, creo que a min xa me ven de familia tamén, por sorte, pois digamos esa raíz así antifascista. Meu bisavo, de feito, estivo preso no Lazareto, nunha cárcere na illa de San Simón, cando foi o franquismo. Entón xa me ven de familia. Pero esa combatividade, digamos. Pero é algo tan básico como desmontar a falacia de que todas as opinións son respeitables ou de que todos os comentarios hai que respetalos e hai que debatilos. Non, todas as opinións que non son machistas, que non son xenófobas, que non son racistas, que non exclúen a ninguén na sociedade, que non van en contra de ninguén. Sí, o sea, todas as opinións, si son argumentadas, obviamente son debatibles, pero o fascismo, dende o meu punto de vista, tanto a nivel ideolóxico como discursivo, hai que combatelo, non se pode debater, non é como, alguén que por si ser que eres de outra raza ou de outro sexo ou que de outra religión que eres menor que ele e que ten que ir contra ti, pois non creo que sea moi debatible. Entón, eu sempre tuve en claro que contra o fascismo, pois, neste caso, resistencia e non entrar no xogo deles, e que non é opinión, obviamente, nin unha posición política, nin social respeitable, e que precisamente se aproveita nestes momentos de crise económica, aí tamén o sabedes moi ben, das desigualdades, das injustizas para tirar do racismo, para tirar en contra dos sectores públicos, para tirar en contra do povo en xeral, e das clases populares. Entón, eu na miña música, nos temas que teño máis explícitos ou máis cañeros, sempre o intento mostrar desa forma. Xa no disco de Son da Rúa temos un tema que se chamaba Eterno Combate, que era un pouco por aí,
e neste disco meu eu creo que no tema de Boom Boom, que fala un pouco tamén do imperialismo, do espolio que hai aquí, os recursos en Galiza, falo do xenocidio en Gaza. Collen un corte de Willy Toledo, que é un activista de aquí, que como sempre digo, a Willy o único que lle fallan a veces son as formas, pero moitas veces as formas tamén entre certos persoaxes non hai por que mantelas. Pero que ten toda razón do mundo cando fala, e aí o entrevistaba a Vito Quiles, que é un agitador destes ultradereita, que ahora colleu bastante fama porque vai en contra dos ministros e de xente do goberno e de xente de esquerdas, militante e activista, e que é un agitador deste ultradereita que promove fake news e demais, e meti un corte de que lle decía a Willy Toledo iso, no? Que con fascistas non tengo que tener educación. Entón, pareceume xusto para esa canción como coller ese corte. Entón, sí que a veces en temas sí que intento cortes de cousas para situar un pouco de que vai ir a temática ou mensaxes que me quero transmitir. Estás abrindo moitas portas. Dixeches que o teu avó estivo en San Simón. O outro, hai 2 semanas atrás, proxectaron aquí a película grazas á Cátedra Castelao de San Simón. Que guai. Viches a película? Sí, tuve a sorte de vela. Ademais, hai un rapaz que fai de actor que é daqui de Pontareas, Alex Bouzó, que é escritor tamén, que fixo un libro de poesía, escritor de non sei de estudos que estudou, pero xa publicou varios libros. E sí, tuve a sorte de vela, e a verdade que sempre está moi ben recordar, para non repetir os erros do pasado, que haya memoria histórica que se recorde iso, igual que aí na Argentina tedes coa loita das avós da Praza de Maio e tantas loitas antifascistas de cando foi agora o aniversario da ditadura de Videla. Sempre está ben. E reflicta a realidade, a película, que pensas que viste? Fai unha pequena crítica. Sí, a ver, eu o que creo é que non sei, a veces cando vamos a ver unha película con unha temática así concreta, neste caso do que sucedeu na illa e tal, a veces vas como predisposto a que vaya por a que teña un guión dunha forma e que sexa como máis documental que película. Entón, cada un, a mí me pareceu que está ben feita, que está ben traballada, que os persoaxes interpretan ben. Tamén estamos moi acostumados a veces ao cine que pasa todo rapidísimo, non? Estamos tamén acostumados pero eu creo que cando vas a ver ese tipo de películas, o que buscas é que te conte a historia do que sucedeu ali e que se plasme da forma máis real posible. Eu creo que iso o conseguiron. Entón, a min gustoume. É certo que mellor non ten unha historia aí super currada ou non sei, pero que quere decir, eu creo que o que se busca aí é reflexar o que sucedeu, da forma que sucedeu, e tampouco darlle unha historia cinematográfica aí con un nudo e un desenlace, non? Quere decir que a veces parece que vamos ao cine predispostos para iso, senón contar pois a realidade do que sucedeu ali e do que fixo o franquismo naquela illa, igual que moitas outras zonas do país. Entón, eu creo que a miña crítica sempre vai ser positiva, aínda que haya escenas que me poidan gustar máis ou menos. Entón, se valora tamén iso, que a día de hoxe, que xa, pasaron certos anos daquilo, que se siga facendo isto é importante, é moi importante. Máis cos tempos que estamos a vivir, non? E con tempos que estamos a vivir, lindos xornais, os xornais galegos, ou poucos que están escritos en galego, vexo a reclamación docente en Compostela, o aumento de accidentes graves na pesca e na construcción, a censura, censura nas clases sobre Palestina. Parece Argentina iso. O mundo está patas para arriba e continúa, como dixo Galeano, que ti metiches tamén algo de Galeano na tua música. Sí.
A ver, eu creo que digamos que o ascenso da ultradereita, bueno, a crise que se está vivindo a nivel mundial imperialista, capitalista, na que vemos o imperio máis desatado que nunca, porque xa é un mundo multipolar, no que non hai dúas potencias. Todo iso se extrapola a nivel mundial e logo en cada estado ou en cada parte do mundo, pois vive diferentes formas e collen maior ou menor forza según iso, según os conflitos políticos que haya nese momento. Entón, bueno, aquí non temos a Milei, pero temos os que defenden a Milei e os que na campaña van con ele, quer dicir, a ultradereita noutras formas, a dereita española sempre se caracterizou por non ser unha dereita máis o estilo occidental europeo diso, no? De facerlle un veto á ultradereita. Entón, bueno, no país pois pasan cousas noutra orde, obviamente o contexto cultural, social e demais é moi diferente ao de Latinoamérica, pero bueno, aquí vivimos tamén as nosas cousas e eu creo que, bueno, o goberno que leva 30 anos aquí no país, a censura que hai nos medios e como teñen controlada a TVG, por exemplo, fai que sexa complexo que o noso altavoz ou esas injustizas que ti dices no único xornal que hai escrito en galego, nos únicos que hai, que logo se transmitan a maioría da sociedade, que non queden aí nese xornal ou na xente que estamos máis ou menos concienciada para cuestionar o statu quo. Entón, bueno, son momentos complexos, son momentos de organizarse e de colectivamente pois o que cada un poida facer para intentar que as cousas, intentar resistir a este ascenso da extrema dereita, pois todo o que fagamos non é pouco. Che traio un pouco, entón, para esta marxe. Cantaches, escoitei ben, ao carallo con Milei, dis, en Feridas, verdade? Sí, en Feridas. Sí, escoitei, Sí, de claro que sí. feito, me gravou o videoclip desa canción Juancho, que é un rapaz argentino que vive en Vigo. Sí. Juancho Eberman se chama. Bueno, Juancho Eberman é o alcume de filmmaker, digamos. E que ele leva xa uns anos en Vigo e é moi majo e tal, e cando gravei, obviamente eu sabía que ele era de esquerdas, ¿no? E tal, pero dixen yo, mira que digo isto, e me dice, no, se lo diría yo, boludo. El boludo. Sí. Claro. Me rimaba, aí foi un pouco, eu creo que cando escribín iso foi inicios do 24, finais do 23, que sei o finais do 24, pero tardou un proceso de grabación e de creación bastante longo. Sí. E ademais me rimaba con rei, que na anterior pois me cajaba no rei, ou non sei que decía do carallo rei, entón pois viva colación metelo aí, entón, bueno, mira. Sí, tes moitas referencias a Argentina, en especial en Quixeras, dis que soñas con Quixera ser, sí. Dis que soñas con vir a cantar por aquí. Sí, a ver, bueno, decían, ¿no? Que a cuarta provincia chama Buenos Aires, ¿no? Ao final teño amizades aí, teño tamén parte da familia da miña moza é de aí, ela estuvo, de feito, ano pasado estuvo aí en Bos Aires e tamén no mestrado estudei no mestrado, fixo un mestrado no Vigo que había moitos chilenos, moitos argentinos, bueno, eran unhas becas que sacou a Xunta de ou galegos que estaban fora ou xente que tiña familia galega e que eran de aí, de Latinoamérica, e entón tuve a sorte tamén de partillar con moitos argentinos eses estudos e fixemos aí moi boa piña, entón, pois, bueno, sempre me sentín aí por H ou por B bastante conectado tamén con esa parte do planeta. Bueno, algún día tocar ou de turismo ou que sexa, sí que espero ir por aí porque teño ganas. Estuve noutras zonas, pero non en Argentina ainda. Persoalmente che digo que é un soño para nós, que veñas a tocar aquí, a cantar aquí. En serio, de verdade, fixeches algún cruce ou algún contacto cos músicos de aquí? Non, aínda non. Non, aínda non. A ver, é que eu agora este ano estou máis parado tamén co tema concertos e así. Bueno, eu dende que arranquei con o novo proxecto, sí que o primeiro ano tuve pois moitos concertos e comezamos a xiralo e tal, pero este ano estou un pouco máis out. A parte, bueno, sigo traballando, ainda non vivo exclusivamente da música, entón
vou aí facendo o que podo. Por sorte no traballo teño bastante flexibilidade, pero bueno, non estou 100% ainda centrado nisto. Entón, digamos que ainda non fixen ese proceso, pero bueno, de cara ao ano que ven, que se todo vai ben, haberá nova xira, novo disco, plantexarei todo coa maior traballo que poida, a maior planificación que poida, pois sí que me gustaría, pois bueno, nun futuro intentar facer algo por aí. Logo tamén, bueno, que me gustaría tamén polo estado, porque sí, con Constandarroa fixemos algo, pero Madrid e Bilbao, algunha zona máis, pero Barcelona, por exemplo, ainda non fun a tocar, sí que houve algunha opción que ao final non se deu pechado por calendario. Entón, bueno, pouquiño a pouco, primeiro voltar eu a rodar aí en xira, pero, home, sí, estaría ben testear algo nun futuro, porque sería moi, bueno, moi especial para min. Ainda estuve en outro día en Pontareas, que coincidín con SES, falando sobre este tipo de cousas, que ela sí que estuvo por aí de xira e, moi guai. Bien, bien. E daqui, quen che gusta do xénero? Coñeces ou non? Ou non De por escoitas? aí coñezo algo de hip hop que escoito, ven do rollo así dos chavales que comezaron como co Quinto Escalón e este rollo nas batallas. Logo seguín un pouco así máis de preto a Acru, a xente de Camada, chamase a Crew, creo que Sage, bueno, Jaloner, que é un rapaz de Alicante que estuvo bastante por aí ahora facendo cousas tamén con Clan, bueno, así rollos como máis underground, quitando a Acru, que pode ser máis coñecido, o Woz, ou cousas así que xa se coñece máis a nivel industria, mainstream, pero sí que hai, bueno, non estou tampouco escuitando moitísimo rap, sabes? O mellor escuito agora máis outro tipo de músicas que rap, entón o mellor te podo escuitar algo de cumbia argentina tamén. Sí. Entón igual non ando tan conectado co rap argentino, pero porque tamén non ando tan conectado co rap estatal español ou galego, así estou escuitando moita música que non é rap, de feito. Esa é a pregunta escuito máis cousas que non son rap que rap agora mesmo. Sí, sí. Claro, que che sorprende? Porque misturas todos os ritmos ti no teu último disco. A ver, eu creo que iso xa me ven dende que eu primeiro fui un percusionista, entón de mozo tocaba moito rock, coa batería, tocaba con moitos instrumentos. Logo, cando comecei co rap, era máis purista de rap, non? Era como rollo, bueno, cando me pegou forte, así con 15 a 6 anos, de escutar Cuidados del Verso, FDK, Totequín e todo isto, Mucho Muchacho, pois era como máis solo rap, non? Rap solo. Pero ao final, despois empecé con Alex tamén a facer música, que Alex tocaba guitarra, entón empecé como a entonar máis as cousas que eu rapeaba e as letras que eu facía, e cada vez según fun avanzando na miña carreira me vai chamando máis a música, os instrumentos, as musicalidades, as melodías de guitarra, de piano, de tal, e menos o mellor o rap entendido como clásico, non? Entón, bueno, incorporo no meu directo de feito a un guitarrista, Petrovski tamén fai cousiñas das producións con teclado, con pianos, con sintes moi musicais. Hai algún vento tamén en temas de Son da Rúa ou en temas meus. Con Daqui da Ría, de feito, se grabou unha colabo que teño con eles trombóns e trompeta. Entón, bueno, sí que intento, bueno, como que cada tema, neste caso o disco 24 que fixen, e seguramente o seguinte, que cada tema sea diferente, un pouquinho a nivel musical, inda que todos teñan unha raíz similar, unha cadencia a veces a hora de rapear ou de cantar, pero sí que intento como tocar moitos paus, ¿no? Para máis que nada tamén para divertirme eu a hora de dar os concertos, ou de sorprender a xente ou de escutar a música. Entón, bueno, te pode gustar máis ou menos o meu concerto ou o meu disco, pero sí que creo que non hai casi 2 ou 3 temas que podes dicir que son parecidos, non? Hai máis variedade de estilos, entón iso me divirte a min e intento que tamén lle divirta a xente que me escuta. Imos deixarte tranquilo para rematar, precisamente precisamente queríamos, se ti queres podes rapear un pouco antes de irnos, e iso non temos a posibilidade de facerche la banda dende aquí, pero bueno, imos ponernos un pouco máis profundos ante da despedida. Meigoume equilibrar. É unha letra profunda e vai por outro lado, non sei,
como describirlo, podes describirlo Sí, vos, ti. sí, a ver, equilibrar, buah, que para min foi moi especial facela tamén, non só a nivel persoal e sentimental, sino a nivel colaborar con Wadi, quer decir, para min, Claro. dende que empecé a facer música, a escutar música, Wadi sempre foi un exemplo a seguir, unha persoa, eh, aparte de cun talentazo brutal, cunha sensibilidade para facer música, para transmitir mensaxes e para crear melodías brutal. E digamos que tiña eu como unha época así un pouco melancólica, un pouco hasta de baixón ou de desmotivación, e saíume primeiro a estrofa e logo saíume o retrouso, no? De quero controlar. O E unha tempo. vez fixen o retrouso coa estrofa, antes de rematar a estrofa, non? Comezala, eu dixen, buah, isto quedaba brutal cantado con Guai. O sea, pensei no así como, o sea, eu tiña relación con ela de cadrar en certos sitios e hasta falar con ela en certos festivais ou en sitios que cadráramos e creo que tiñamos aí boa sintonía e pensamos dunha forma similar hasta en moitas cousas. E ela me felicitara cando saiu o disco. De feito, me falou un día, creo que casi como ás 12 da noite ou así, rollo, me contestou a algo de Instagram e me dixo, boa, parabéns, un mensaxe así longuísimo, que para mí xa foi como un rollo, boa, o sea, podo dormir tranquilo hoxe, me Ah, acaba de dar un tocho así felicitando polo disco Wadi, polas letras, e aproveitei esas conversas que tiña con ela e así, e dixen, boa, Wadi, te vou pasar unha maqueta de un tema, te atreverías a probar a facer algo comigo e tal. E aos 2 días mandoume un anaco xa, co piano, 4 versións diferentes, quer dicir, a versión final que se fixo, de feito, é unha das 4 ou 5 que fixo ela en, en nada, en 2 días. No estudo, cando foi gravar, gravou 4 ou 5 melodías diferentes, eu estaba brallado, eu e Pedro ali, e Petrovski, que estábamos flipando, rollo. De feito, nós, isto é curioso, ademais isto que estou falando con argentino, nós a Guadi, despois contamos ya, pero alcubábamos como Messi. Entón, cando tiñamos o grupo que temos de grupo e cando iba a vir o estudio dice, llegou Messi, va a venir Messi. Entón era ah, o que lle tiñamos a Guadi galego era Messi. Entón imagínate a admiración que teño por ela. mm, E bueno, para min foi a hostia, a verdade, poder facer ese tema, poder facelo con ela, que quedara, eu creo que como quedou, porque eu o que non quería que como que quedara pegote, sabes, as estrofas que eu claro. rapeaba con logo a dulzura ese que ten a voz de Guadi, o piano e tal, Mm, e ao final creo que quedaron bastante ben empastadas, que é o medo que tiña ao principio de que non quedaran como dous temas diferentes dentro dun tema. E, bueno, sí que fala un pouquiño diso, no? De que co paso do tempo, ao final, para facer que o futuro mellore e mellorar o presente, pois hai cousas do pasado hai que curar e sobre as que hai que navegar. E, bueno, unha experiencia brutal, a verdade, facelo con ela. Ademais, é un tema moi especial porque non conseguimos por axendas facelo nunca en directo hasta o concerto fin de xira dela na Capitol o ano pasado, que foi un dos concertos máis emotivos, non só por ese tema, obviamente, senón pola súa carreira que deu ela e agora por sorte, bueno, isto é unha exclusiva, pero vai poder repetirse no fin de xira meu tamén na Capitol deste ano. oh, qué Entón, bueno, bueno, qué para as bueno. ocasións escollidas, eu creo que é un tema especial en todos os sentidos, tanto na Sí. creación como en colaborar con ela, como en como quedou, unha mensaxe que transmite. Gañou tamén un concurso de videoclips tamén de unha feira do cine de Ribadavia, entón, bueno, está sendo todo moi guai con ese tema e moi especial. Entón, bueno, en ocasións escollidas, as cousas especiais, pois a veces parece que hai unha especie de mitoloxía aí detrás deles e que parece que todo cadra para que sea máis bonito facelo. Vale, paga a pena que teñas tamén o feedback deste lado, a resposta deste lado, chegan cando escoito chegan as miñas vaguas, as miñas vaguas. Joder, De que guai, de verdade, é bo que ti como autor e cantante comprendas o alcance. No cu do mundo alguén está chorando coa túa música. Home, que guai. un pequeno como un neno, como cando che decía ao principio o meu neno berra e grita cantando Crise con tío e Bimbio. Hugo, Que guai. un placer, moitas grazas.
Moitas gracias. Nada, un placer, o placer foi meu e moitos parabéns polo vosso programa, pola vosa iniciativa e por animarvos a nese anaquiño do mundo, nesa cuarta provincia facer aí promoción e sobre todo conversa, que sempre é interesante, de música galega, de cultura galega, así que aquí estamos para o que precisedes e moitos parabéns polo voso programa e por todo o que facedes. Grazas, Hugo. Aperta de bicos. Moi ben, un pico moi grande. Outro, que mandou, de verdade. Imos pechando esta transmisión, esta conversa, Hugo Quezeta. Que podemos máis dicir? O seu micro fixo un arma, un arma para chevar dignidade, acadar dignidade para todo o mundo. E o que poida dicir non acada, non é suficiente. No control Chewbacca do outro lado, na dirección Esteban Boxler, o mi irmán, Juanjo Aguilera, que enche falou, aperta e bicos.